Os principais ingresos da confraría de Rianxo proveñen das vendas do marisqueo, que supoñen o 80% da actividade deste depósito. Coa produción en caída libre, a merma de ingresos levou a tomar medidas como un expediente de regulación temporal de emprego que finaliza o día 31. Non se ve que isto mellore á hora da produción. Vivimos do porcentaje de ventas do marisqueo, e o 80% é marisqueo desta cofradía, eu supoño que das outras é máis ou menos igual é o porcentaje, e vemos que ao non haber produción de marisqueo que isto vai decaer de por sí. A situación é que nos temos que adaptar ás novas facturacións das cofradías porque non queda outro remedio. Nós, en principio, fixamos un acto hasta final deste ano, barajaremos a principios de ano a situación que vamos a ter e tomaremos medidas en base a esa situación dos muestreos e de todo de cara a un futuro do que nos vai a vir. De todas formas, eu penso que a situación é mala e ao mellor hai que tomar medidas, está claro. A confraría conta actualmente con 11 traballadores, 6 deles subvencionados case na súa totalidade. Pola contra, os postos de secretaría, administrativo e persoal de lonxa dependen exclusivamente do depósito, polo que o seu mantemento está condicionado á suba de ingresos.